Moi bons días a todos e a todas. Damosvos a benvida á Deputación de Pontevedra a este acto de entrega de premios dos proxectos Depo Emprende na FP. E antes de comezar a recollida dos 3 galardóns, a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, vaivos dirixir unhas verbas. Vai saudarvos primeiro a deputada que leva a área de emprego e de emprendemento, Raquel. Bos días a todos e todas, benvidos de novo aquí á Deputación, gracias polo voso traballo. Bueno, foi un ano un pouco estrano, nada, moitas gracias por haber participado e noraboa aos premiados. Bueno, bos días de novo a todas e a todos. A verdade é que sempre que facemos un acto de Depo Emprende en todas as súas categorías, eu digo o mesmo, e é que, como diría unha muller nova, eu tristemente xa non o sou, bueno, tristemente ou maravillosamente, porque eso significa que vivín todo este tempo, non? Pois sempre digo o mesmo e que alucino, o sea, eu alucino co nivelazo que ten a formación profesional na nosa provincia. Sempre, cada ano, sorpréndome máis das increíbles ideas que poñedes en marcha nos centros de formación profesional. Así que o primeiro que teño que decir é que a formación profesional é fundamental para conquerir que haxa futuro na nosa provincia, en Galicia, no conxunto do Estado español. A formación profesional é fundamental para seguir construindo un espacio onde poida haber crecimento económico, onde se poida xerar riqueza e onde se poida xerar emprego de calidade. E tamén é un instrumento fundamental, tan fundamental como os títulos universitarios, e o quero decir así de claro, tan fundamental como os títulos universitarios para conquerir que ideas emprendedoras convírtanse en proxectos de emprendemento empresariais. Por eso, eu sou moito de reclamar, porque ainda que teño moitos anos, pois aún me queda así algo de nova no cerebro, non? Quero reclamar que haxa unha aposta moito máis forte de todas as administracións cara a formación profesional, porque sin formación profesional non hai futuro. Así que tomemos nota todas as administracións da importancia. En segundo lugar, quero felicitar e saudar moi cariñosamente as docentes dos centros de formación profesional, as e os docentes, non? Nesta provincia tamén hai algo, non? Moi particular, que eu non digo que non haxa en outros lugares, pero nesta provincia o hai. E eu son consciente porque o vivo en primeira persoa. Temos uns profesionais no sistema educativo da formación profesional con un nivelazo, pero ademais con un compromiso que a min emocioname, porque eu son moito de creer nos servidores e servidoras públicos que traballan no ensino. Eu vexo que hai tantas ideas, tanta iniciativa, tanto seguimento do conxunto do alumnado, pero tamén individualmente, que eu, de verdade, me sinto orgullosísima de todas e de todos vos, e que tome nota tamén as administracións públicas de que teñen a grandes profesionais que precisan de recursos para seguir avanzando na formación profesional. A todos os centros educativos que participaron, non todos poideron ter finalmente estes premios, pero todos merecen un premio, porque todos os proxectos eran proxectos moi potentes, pero cando das premios, pois non queda outra que elexir. Elexir tamén forma parte da vida, non? Eso non significa que non foran todos moi bons, porque todos serán moi bons. Decía Raquel, é certo que os seres humanos enfrontámonos a
tantas cuestións moitas veces complexas a que temos que facerlle frente, sempre somos capaces de facerlle frente. Tamén a COVID-19, non? Que fixo, pois, bueno, que tiveramos que paralizar o país con todo o que significa. E iso tamén, pois, nos levou a ter que cambiar, non? Este proxecto de Depoemprende na EFP. Normalmente, pois, aquí facemos un gran acto, non? Donde todos os centros de formación profesional, pois, presentan os seus proxectos. Esta vez, pois, tivemos que cambiar, non? Todo foi telemático, todo foi videoconferencia, todo foron novas tecnoloxías. Tamén temos que aprender, non? De que capacidade temos para dar respostas. Dende logo, o sistema educativo amosou tamén, neste caso, un grande compromiso, porque manter a formación desta forma é moi complicado e precisa de que haxa moito amor por a educación, e tamén iso amosou o sistema educativo, dende logo, a formación profesional. Así que todo cambiou, pero claro, decíamos na Deputación de Pontevedra, con todo este traballo extraordinario, agora que estamos nesta anormalidade, porque eu o de nova normalidade non acabo de digerir moi ben, non? Porque é unha normalidade, non? Todo o que acontece, pero bueno, crearemos outra forma de relacionarnos mentras non sexamos capaces de respostar a esta pandemia global. Decíamos, non pode ser, temos que facer un acto como se merece todo o traballo desenvolvido, non? E eu, lendo cada un dos premios, pois vos teño que decir que se teñen que convertir en iniciativas. Cada unha de estas ideas que son un plantexamento teórico teñen que convertirse en algo práctico, porque eu que coñezo moi ben cal é a economía da nosa provincia, as súas potencialidades, estes proxectos que hoxe van a recibir o seu recoñecemento son demandas reais que hai no sistema económico. De verdade, estou moi sorprendida. Espero que teñade registrado o copyright, porque eu estaba pensando algunha destas ideas a vou a poñer eu en marcha, pero non é vosa, e hai que poñela porque son potentísimas, non? Na categoría de grado medio hai un único premio que vai levar o IES Montecelo polo proxecto empresarial Camiñando, e que ata me encanta o nome, Camiñando. Precisamos tanto de camiñar sempre, pero neste momento moito máis. Camiñando, dos alumnos e alumnas Andrea Abal, José Carlos Rodríguez e Julia Sevilla, do ciclo medio de farmacia para farmacia, que fixeron un proxecto que ofrece a montaxe e comercialización dun kit con produtos para o cuidado personal dos peregrinos e peregrinas, utilizando unha cabaza como envase que despois pode conservarse como un recordo da experiencia vivida polos camiños de Santiago. Que pretende este proxecto? Satisfacer as necesidades higiénicas, sanitarias, espectacular, das persoas que fan o camiño, e por outra, obter un produto identificativo do camiño, a cabaza, devolvéndolle a forza e valor simbólico que tiña antigamente, e que me parece un proxecto moi potente. De verdad, vos felicito, vos felicito. Eu estaba lendo e decía, é que non pode ser máis acertado, non? Resposta a tantas cousas que na provincia de Pontevedra son elementos identificativos. O camiño de Santiago, con todas as rutas que temos e con todos os camiños oficiais, pero tamén os elementos identificativos. Hoxe, o mundo da economía se define pola diferenciación, e ter elementos como a cabaza, non, que nos identifica, pois permite que nos diferenciemos, por tanto que aportemos novos produtos que son atractivos e que fan que sexamos únicas e únicos. E iso é o que está escrito en todos os libros de teoría económica, non? E ademais ligado a algo tan importante como hoxe, non? Que é que a xente lle demos seguridade sanitaria. Ter corredores seguros é fundamental para manter o turismo, pero para manter o comercio, para manter a economía, e que a xente
sinta que a provincia de Pontevedra é un espacio con creatividade, este é un proxecto creativo, novedoso, ben ideado e que ademais resposta ao que precisa a sociedade. De verdade, parabéns. No grao superior, na categoría de grao superior, o primeiro premio é para o CIP Carlos Oroza, Animal Lovers, me encanta, tamén, non? É dicir, temos tamén que, eu son moi de que temos palabras, non? Para definirlo todo aquí. As temos en galego, as temos en castelán, pero tamén é certo que hai que ter marketing. O marketing é moi importante a hora de que un produto, non? Ademais de ter calidade, ser creativo, ser innovador, ademais, pois chame a atención. Eu cando leín Animal Lovers, chamoume a atención, que é o primeiro que nos vai atraínte algo, non? E o segundo, para o CIP Manuel Antonio, Odonto APP, que tamén, non? Pois xa te dirixe a de que vai isto, non? É dicir, xa te dá ideas, por lo tanto tamén te sitúa, non? En prestar atención. Aquí hai algo que ten que ver coa odontoloxía, pero ademais seguro que tamén coas novas tecnoloxías. O proxecto Animal Lovers, que foi realizado polas alumnas Nuria Pintos e Nuria Franco do ciclo superior de alojamentos turísticos, me encanta. Nace da ilusión de dúas mulleres loitadoras. Non hai nada que me poida gustar máis que esta definición. Ilusión, mulleres e loitadoras. Xa non se pode pedir máis. Xa por eso o proxecto é bom. Solo pola definición, non? Que buscan emprender nun mundo liderado por homes. Sí, somos o 52% da poboación, pero eles siguen liderando todo. Nos queremos que lideren, pero queremos que lideren o 50%, outro 50% queremos liderar nós. Así que, polo tanto, para min, que son unha muller feminista que defendo a igualdade, pois este proxecto apasioname, como podedes comprender, non? E di, ademais de vender servicios, venderán experiencias. E que sí, e que hoxe non vale solo con ter un produto, non? Novedoso, diferente, que teña oco no mercado. Precisamos de vender experiencias, non? Cada día máis, e o din todos os estudios turísticos, a xente elixe os destinos non solamente pola súa beleza, non solamente por as cuestións que teñan que ver co patrimonio, que teñan que ver coa cultura, sino que a xente busca experiencias novas, no? Que a enchen. Por eso, este ano, a nosa promoción turística ten un eslogan que é "Sigue o teu instinto", porque a xente precisa, e moito máis despois da COVID-19, non? Precisamos vivir experiencias, non? Ligadas a cuestións que son intangibles, non? Os produtos tangibles, pero as ideas intangibles que moven a xente, verdad? Non nos fai chorar tomar unha Coca-Cola ou unha caña, non. Nos fai chorar tomar unha caña cando hai unha posta de sol e estamos rodeados de xente a que queremos e en espacios que nos motivan, non? Eso son as experiencias, por lo tanto, moi ben ideado tamén, non? Moi ben pensado que buscamos, non? Pois, encántame ademais a idea, non? Que consiste en crear un establecemento para satisfacer as necesidades que se dan a hora de viaxar con mascotas. No noso país temos un longo percorrido que facer todavía, non? Eu, por cuestións persoais, vou moito a Italia. En Italia é absolutamente habitual ver as mascotas nos restaurantes, nos bares, nos hotéis. En España é moi complicado viaxar con mascotas. Por lo tanto, este é un nicho de actividade turística potentísima, moi potente, que temos que desenvolver. Hai países, hai lugares, hai cidades que centran o plantexamento turístico en que a xente que teña mascotas poida ir, porque cada día hai máis xente que ten mascotas e que as cuida e que as respeta. Por lo tanto, a idea pareceme de verdad sorprendente. O que plantexa esta idea, polo tanto, é crear un hotel rural onde os protagonistas serán os animais de compañía das persoas que se hospedan nel,
coa idea de que cando estas persoas viaxan, as súas mascotas estén nas mellores condicións. E ademais tamén ligado á familia, non? O turismo familiar, que cada día tamén é máis potente e que nós, na Deputación de Pontevedra, é das cuestións que máis defendemos, non? Convertir esta provincia nun lugar de turismo familiar. Así que, de verdade, hai que montar este hotel rural, hai que montalo, o sea, vamos a ello, porque é unha idea extraordinaria, de verdade, o digo en serio, o digo en serio. Odonto APP, que foi realizado por Sabela Cid, Óscar Vila, Eva Figueroa e Alba Pichel. Estades escoitando cantos nomes de mulleres estou dicindo en cada un dos proxectos? Estades escoitando, non? É que gustame moito porque temos que estar na economía. Hai que estar na economía. As mulleres temos que estar na economía. Este proxecto é unha ferramenta tecnolóxica dirixida ás clínicas dentais con fin de optimizar e facilitar o traballo de xestión. Consiste nunha xenda en liña, novas tecnoloxías, non é o futuro, é o presente, que se pon a disposición das e dos pacientes para xestionar as citas, anulalas, modificalas e incluso coñecer o tempo requerido de tratamento. É unha ferramenta que vai a promover que a clientela non perda tempo de espera nas consultas e optimiza o traballo nas clínicas. Está claro que hoxe, máis que nunca, unha empresa que quera ter éxito ten que pensar na súa clientela, ten que facilitarlle a vida á súa clientela, ten que ofertar algo que a diferencie e que permita que a súa clientela pois poida ter instrumentos para facilitarlle a vida. O tempo cada día ten máis valor, porque cada día temos menos tempo para todo. Por lo tanto, o tempo, que sempre foi un elemento fundamental na economía, hoxe, máis que nunca, é un instrumento que temos que ter en conta a hora de delimitar proxectos, non? Así que, de verdade, estou abraiada. Creo que os tres proxectos poden ter un futuro de realidade. E claro, feito por xente tan nova, pois nestes momentos, non, no que non parece que o optimismo sexa o que ten máis presencia, pois a min me fai recuperar. Eu son optimista, porque creo que os pesimistas quedan quietos dicindo que máis vai todo, que horrible, e entón se quedan quietos, non se moven, todo vai a peor. Claro, cando non te moves, pois non pasa nada. Pero se eu xa son optimista con estes proxectos, ainda sou máis optimista. De verdade, hai moitísimo talento, hai moitísima creatividade, hai moitísimas ideas, e o mundo o cambian os proxectos e as ideas. Non hai nada, non hai ningunha outra cousa, nin siquiera o diñeiro por si mesmo é capaz de transformar nada. Ti podes ter moitos recursos económicos, se non tes unha idea para desenvolver e para que eso se converta en proxectos que se sean capaces de non solamente mellorar a vida de quen ten a idea, sino de transformar o lugar, vives, o espacio, e crear esta actividade, non, que xenera emprego, que xenera economía, pois non vale de nada. Así que ideas sobran, proxectos maravillosos tamén, moitísimos parabéns ás mestras e mestres. A mí me encanta a palabra mestra, sempre digo isto e o vou a decir. Mestre, magisterio, ministerio, sempre o digo. Magisterio ven de magis, en latín, que significa grande. Ministerio, que son, non, os ministros, as ministras, xente con tanto poder, ven de pequeno. Imaginareos que importante é o magisterio grande, non? Pois eu estou encantada de ter a profesionais da educación, o repito, de verdad, que son capaces de comprometerse en proxectos como este, que significan máis traballo, porque ademais de ter que dar as clases, os contidos, que son obrigatorios, ademais, se comprometen en proxectos como este, que é máis traballo, máis horas e máis adicación. E ao alumnado, non? Que tamén, ademais de todo o traballo que significa ter que estudiar, pasar as asignaturas, aprobar, se pode ser con boas notas, moito mellor
mellor, porque eso pois permite abrir máis camiños, estudiar, saber e coñecer é fundamental para ter futuro. Tamén se comprometen, non, con crear ideas de futuro. Así que a presidenta da Deputación de Pontevedra, unha vez máis, o vai a decir públicamente, vivimos na mellor provincia de toda España. Eu sei que outras son tamén tan boas, pero como a nosa non hai ningunha, porque os seus recursos humanos son a bomba. Así que, de verdad, gracias. Pois comenzamos xa a entrega e o facemos co premio en grao medio que recaiu no proxecto empresarial Camiñando do IES Montecelo. Recollen o premio Andrea Val, alumna, Juan Miguel Carballa, o director, e María Dolores Conde, profesora. Entrega Carmela Silva. Un cheque simbólico por valor de 700 euros e uns cargadores inalámbricos. Alumna Andrea Val, en representación do proxecto, vai vos dirixir unhas palabras. Bueno, bos días a todos e a todas. En nome dos meus compañeiros José Carlos e Julián e eu, Andrea, queremos dar as gracias á Deputación, antes de nada, por facer o programa de Modei, que animounos á hora de facer o proxecto empresarial que temos que facer ao longo do ciclo, a motivarnos para ir un paso máis alá e facelo o mellor posible. Queremos felicitar tamén aos compañeiros premiados do CIF Carlos Orozco e o CIF Manuel Antonio. Para nós é unha honra que consideredes que somos merecedeiros dun premio, porque nós en ningún momento pensamos que isto fora a chegar a ser un premio de algo. Para rematar, dar as gracias á nosa profesora Loló, que cando necesitamos estuvo aí e pasouse moitas horas axudándonos en todas as dúbidas que tivemos. E imos coa entrega do segundo premio en grao superior, que vai para o Centro Integrado de Formación Profesional Manuel Antonio. Odontoap é o proxecto premiado. Suben a recoller o premio que vai entregar a diputada de Emprego, Raquel Giraldez, Rubén Otero, director, María Pereiro, profesora, e Isabela Cid Otero, alumna. E ten a palabra Isabela Cid Otero. Bos días. Antes de nada, gustaríame dar as grazas por este segundo posto e tamén parabéns para o resto de traballos, tanto os premiados como os que non, polo traballo realizado. E agradecer á Deputación de Pontevedra por a oportunidade de ter un proxecto como é Depo Emprende, moi interesante. Tamén con moita ilusión e esforzo naceu o Odontoap, creada por Eva, Óscar, Alba e Isabela, están sentados aí abaixo. Para rematar, nada, simplemente dar as grazas a nosa profesora María por apoiarnos, formarnos e acompañarnos ao longo de todo o proceso. Confiou en nós dende o principio e axudounos a que o Odontoap saíra adiante. Tamén dar as grazas a Antón Abreu pola axuda no desempeño da APP. Foron moitas semanas de traballo e grazas a él, sen él non habería sido posible. Tamén comentar que Nicolás Rey e Javier Fernández informaronnos co tema de marketing
E imos xa co último premio, pero máis importante. Ten unha dotación de 700 euros. Falamos do primeiro premio en grado superior. O xurado decidiu premiar ao proxecto Animal Lovers do CIP Carlos Oroza. Suben a recoller o premio Pilar Tallón, vicedirectora, Ana López, profesora, e as alumnas Nuria Pintos e Nuria Franco. Ten a palabra Nuria Pintos. Señora Presidenta da Deputación de Pontevedra, autoridades, profesorado, compañeiras e compañeiros, grazas. Tanto a miña compañeira Nuria Franco como a eu, queremos agradecer de todo corazón á Deputación de Pontevedra este premio que hoxe recibimos con moitísima alegría. Esta experiencia foi máis cun concurso para nós, foi un desafío persoal para demostrarnos a nós mesmas que somos capaces de chegar moi lonxe se traballamos con esforzo, unidas e con ilusión. Animal Lovers converteuse neste tempo tan excepcional que estamos vivindo no noso día a día. Foi un longo camiño de traballo, en el deixamos un anaquiño de cada unha de nós. Este recoñecemento nos impulsa con moita forza, sen dúbida, para ter moi presente a idea de velo algún día feito realidade. Grazas aos profesionais, membros do xurado nesta convocatoria, por creer na nosa idea e apostar tan forte por nós. Queremos facer un agradecemento moi especial á nosa magnífica profesora Ana López, que nos motivou e nos preparou dándonos o mellor dela. Grazas por confiar en nós, e na nosa proposta. Sen o teu apoio constante non sería posible que estiveramos hoxe aquí. Tamén o CIP Carlos Oroza, o noso centro, e na súa representación a vicedirectora Pilar Tallón e a coordinadora de emprendemento Teresa Barreiro, que hoxe nos acompañan. Polo gran traballo que levan facendo durante anos para formarnos os alumnos como verdadeiros profesionais. Baixo o seu coñecido lema, aprender facendo. Compañeiras e compañeiros, sí que podemos, persigamos os nosos soños, sigamos litando sempre por emprender novos retos, sempre con ilusión, sempre aprendendo. Non deixemos de creer en nós, porque todo é posible. Moitas grazas. E despedimos xa o acto. Moitísimas grazas a todos e a todas. E se vos parece, imos baixar ata a escalinata exterior para facernos unha foto de familia e inmortalizar este momento. De acordo, pois foto, todos os premiados.